poñemos aí. E iso é para... Iso é para que aprense ben para podelo cortar en frío, porque isto é comelo en frío para entremés. A ver se me vai dar un infarto antes de dicir grandes lugares. Agora que xa aprendemos a facer a orella trufada e á espera de que prense para poder probala, continuamos camiñando por Córgomo. E esta casa? Que curiosa. A ver se alguén nos abre a porta. Está aberto. Hola. Hola. Dixéronos que aquí que vivía un escultor. Bueno, tanto como escultor, estoy aquí rematando esta peza para diciembre, que temos unha exposición. Estoy dando aquí uns últimos retoques para tela xa lista. E, bueno, supoño que para a exposición que vas levar moitas máis... Sí, teño máis cousas dentro. Pero que lle fixen aquí para casa, son os guerreros, e unha muller aí no medio que está prisionera. Estas barandillas, tamén todo de madeira bella, todo é reciclado, digamos. Ti vives aquí? Porque vive a miña nai. Esa do fondo? Esa de fondo foi a primeira que fixen, esa é principios. Un compañeiro que tamén fai desto e bueno, provei. E depois foi salindo e continuen co tema. Empecé a facer, digamos, seguido con 20, 21. E a porta supoño que tamén a farías ti? Sí, tamén a fixen eu. Sin meter nada novo, de cubas, de marcos dos louxaos, de todo un pouquiño. E aquí é onde traballas? E aquí é onde traballo. Vamos a pegar uns golpes aquí. Ti non te dedicas a isto, profesionalmente? Non. Isto non me podo dedicar porque non che dá o suficiente como para poder vivir. Así que tes o teu traballo... Ya estou en hobby. E cando o fas? Cando fago? Pois en ratos libres, fines de semana que teño, pois pola mañá un pouco, a mediodía outro pouco, e a noite outro pouco. Pola mañá, antes de ir traballar? Sí. Onde te fas coas pezas de madeira? Isto, un gran amigo que é Celsito, que é quen me trai vigues vellas, castañeiros que están secos, e cousas así. Só traballo en materiales que digamos, que tuveron a súa función e agora, pois, recíclase para facer isto. E as fendas, por exemplo, que ten esta peza? Esa fenda que tiña ela, cando a puxeron, pois, oye, co tempo rachou, dilatou e quedou así a fenda esa. Non se tapan, tal cual son elas, pois así queda. Vamos a apartar esta hacia o lado e teño que lijar esta, que está unha maternidade. E isto é para a mesma exposición sobre o mesmo tema, non? Sí. Sempre buscamos un tema, pois, tal como está chovendo todo todo neste país, pois buscamos o tema da crisis. Si cando ves o anaco de madeira, xa ves algo aí? Sí. Eso sí. Sempre teñen algo de vida dentro. Unha cousa que me gusta, paso ben, e vas conocendo xente, e iso tamén é moi importante. Que non é só facer. E cando estás aquí solo co teu anaco de madeira? Non, solo nunca estou. Estou con anaco de madeira. Sí. Estou moi a gusto e encantado, vamos. Que se me pasa o tempo e as horas que non as vexo pasar. Cando te das de conta dices, si xa pasou. Te metes aquí e quedas con xente e, bueno, dices, bueno, un pouquiño máis, media hora solo, e pasas esa hora e xa buscas un pouquiño máis, e así. Ese é o problema que ten isto. Oye, que cousa máis linda, máis chea de casa, que la menina que ven a que pasa, un dolce balanzo, camiño do mar. O santo corpo dourado do sol de Ipanema, o seu balanzado é máis que un poema. Non todo vai ser traballar, e a estas horas o punto de encontro de todos os veciños de Córgomo é o bar, onde sempre hai un conto que contar, algo que cantar e algunha sorpresa máis. Esa é a orella que fixemos antes, non? Claro. Ten que ir máis ben finiña, non? Claro, máis rica está esa finiña, mira. Ten unha pinta moi boa, Si queres Ahora sí que vamos sí. Vamos a ver. E
Genar, proba, senón vamos a pensar. A cociñera ten que ser a primeira en probar. Está moi bueno, moi bueno. Exquisito. Isto sí que é unha boa maneira de pechar o día. Con música, cos veciños... Pero se cadra aínda non vimos todo. Co que lles gusta aos de Córgomo o escenario, seguro que algo traman en riba del. Vou mirar ese fío un pouco, que me cae máis conta. Sofía, e a cena que? A cena fai tú. Ai, mamá. Que onde aí? Ai, mamá, que será? Ahora arriba está... Ai, quen será, filho? Ai, quen será? Vai mirar, María. Vai tú! Vai tú, María, que eu xa non que non podo andar. Ai, logo, Vai mirar. Virgen Santísima. Déixeme pasar que teño fame. Ai, Dios mío. Quen é María? Di que é un peregrín, pero tenche cara de boa persoa. Por deixo pasar. Moitas gracias. E que sempre terá un techinho para comer. Teño unha fame, teño camiñado. Outro que ven con fame. Desde Castela. Vamos a apañar. Ves a bon lado. Ainda non cenamos nós. Eso. Ese é con eso. Bueno, pois por lo menos para dormir poderei, en verdad? Sí, hombre, non durma que aí. Bueno, boas noites. Ai, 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 que non podo dormir. Non sin destino. Teño unha fame. Lo que eu. E non terán ustedes unha olla con un pouquiño de auga? Ui, aí está aquí, vale aquí, filho. Se acaso vou salir fora, collo unhas pedriñas e fagoas para cenar. Que van moi ben. E vai comer as pedrinhas. Ahora nesta época as pedriñas hai unha cosecha moi boas. As pedri. Pedriños. Vai comer as pedrinhas. Ustedes, Ai, San Antonio, ven. se ten un pouquiño de agua cunha olla, vou buscar as pedriñas. Se se comen pedras, mira como... Oi, oi, A ver. mire que pedras teñen aquí. Oh, e vas comer? Boísimas. Xa verá despois de que fervan. Vamos a ver. Oi, isto cun chouriciño. Cun chouriciño van coller un sabor estas pedras. Un chorrito. Pero come Para as as pedras, para comer as pedras. Pero comen as pedras e deixan o chourizo. No, para darlle sabor ás pedras. Ah, e se vou por ele. María, vai por ele. Xa sabe. E as pedriñas. Ya espere. Oh, Toma o chourizo. sí, oh, mira. Pero non se te ocurre comer o chourizo. Ah, sí, moi bon este chourizo, Se non se damos o chourizo. Oh, isto eran unhas berciñas e unhas fabas que daban... Vai, As pedriñas. Para as pedriñas. a capita pareceu tamén isto para acabar comigo. Vai por ele, María. Para de romblar. Vai, por lá. Pareces unha vespa. Van collendo sabor, Toma. Puñen aquí. Un tu pouso. Sí, xa vai Xa vai. todo. Unto as veciñas e todo. E non terán unha cazola e unha cuchara, porque isto unha cazola e unha cazola. Tamén hai... Para pedriñas. Para con só. Vai por ele, María. Pouco. É que as pedras comelas ben. Olha. Espera, un momento. E as pedrinhas? Que bom está isto. Espera, la madre. Bueno, esto está como Dios. Ahora vamos a dormir. As pedriñas. Ai, e as pedrinhas? Non comen as pedrinhas? As pedriñas guárdanas por ano que ven, que dan un sabor moi bárbaro. Venos, Venos comer, María. Vai, por Dios. Nós que sabe que temos este cabrón, cómeno las cousas. Coa arte desta xente despedímonos de Córgomo, este gran lugar de teatreiros onde sorrir é un dereito e unha obriga para levar a vida con humor, como se dunha obra de teatro se tratase. As miñas netiñas, o meu home, a miña mãe e a miña familia. É dicirlle que os quero moito a todos. Que sempre que... Non me acuerdo. O meu amor
Carolina, non volvas a bailar, porque che levanta a saia, e deixa de quedar.